O Concello da Pobra continúa co proceso de actualización do inventario de camiños municipais. Finalizada a revisión das preto de 1000 vías existentes no termo municipal, procederase a súa publicación no Boletín Oficial da provincia. Nos revisamos absolutamente todos os camiños do Concello, no catastro todos, que se di moi pronto, pero son, non digo preto de 1000, pero por aí andan. No catastro antigo, para comprobar. O catastro antigo é a ferramenta máis fidedigna que temos actualmente para saber que camiños eran de titularidade pública e cales non. O catastro actual non sirve para eso, vale? Por se alguén o pensa que por estar no catastro actual e entra na página web do catastro e o ve, eso non é determinante. Realmente, o que máis pesa é o que está recollido no Plan Xeral de Ordenación Municipal. O inventario de camiños é a ferramenta previa para poder despois descargar todo iso no Plan Xeral. Animan aos veciños que aínda non o fixeran a formular as alegacións que estimen oportunas. A partir desta publicación do anuncio, os veciños e veciñas disporán de un plazo de 20 días hábiles para poder presentar as alegacións que consideran oportunas a este inventario de camiños. Se precisan asesoramento ou desexan consultar o inventario, poden dirixirse ao Departamento de Urbanismo situado na planta baixa da Casa do Concello.